Un aparatoso incendio devorou esta noite o garaxe dunha casa de Nigrán, calcinando os 2 coches que estaban dentro del. Agora a Garda Civil investiga como pudo chegar o lume ata a porta da casa, a pesar da considerable distancia que a separa do garaxe siniestrado. Que tal? Boas tardes e ademais neste Galicia Noticias estaremos en directo en Boiro, onde se produciu un atropelo a noite pasada. Alejandro Álvarez. Sí, un atropelo que tiña lugar contra as 11 da noite nesta rúa principal de Boiro. Un rapaz cruzaba por ese paso de peóns que poden ver tras de min cando era alcanzado por un vehículo. O condutor deuse a fuga. En estes momentos a policía mantén aberta unha investigación para intentar dar con el. E hoxe empezou en Galicia a tempada de pesca fluvial. Ata 48.500 afeccionados con licenza poden gozar xa desta práctica deportiva. A novidade deste ano é a veda do salmón. Cruzámonos antes co Guardia Rural e díxonos que en días de néboa e tal que non tenden a picar tanto e que quizás dentro dunha hora ou dous, cando quente máis o día, o mellor están máis activas. Pero bueno, a esperanza é o último que se me verde. E no lugar de Vendilló, en Quiroga, celebran hoxe a mostra do aceite. Hai degustación de aceites e mesmo demostracións de todo o partido que se lle pode sacar na cociña. Xoel Rodríguez. Sí, edición número 26 desta cita declarada ademais como Festa de Galicia de interese turístico e que, como ven, reúne a centos de persoas para gozar e coñecer máis sobre ese ouro líquido producido nesta comarca de Quiroga. O programa de actividades, como dis, inclúe dende degustacións do produto ata catas comentadas tamén do aceite ou mostras de como se elabora de xeito tradicional no muiño de Vendilló, unha estrutura con máis de 300 anos de historia. Un bombeiro resultou ferido nun brazo esta mañá durante a extinción dun incendio dunha casa en Boborás. Sucedeu en Fondo da Vila. Non houbo que lamentar danos persoais porque no momento do suceso a casa estaba baleira. Durante os traballos dos bombeiros, un membro do equipo resultou lesionado nun brazo. Presenta un corte polo que foi evacuado ao centro de saúde. Si houbo perdas materiais no baixo da casa e danos estruturais na construción, un coche resultou calcinado. O que é a planchada é de cemento, con vigueta e con bloque, non ten afectación o que é a planchada non é de madeira. Entonces, que pasa? Que hubo tanta carga de temperatura que o propio bloque da planchada cedeu e as viguetas incluso doblaron un pouquiño. Entonces, non se pode entrar ahora mesmo a vivenda, terá que valorar un arquitecto a ver o que se pode facer con esta vivenda. E outro incendio a pasada noite, nesta ocasión en Monte Lourido, no concello de Nigrán. O lume arrasou o garaxe dunha vivenda e levou por diante os 2 coches que se gardaban nel. Por sorte, as lapas non chegaron á casa e non houbo que lamentar danos máis importantes. Os bombeiros precisaron 2 horas para extinguilo. Por suerte estaba como a 10 metros del garaje, a 10 metros 15 de la vivienda, pero parece ser que también hubo un pequeño foco de incendio en la puerta de la vivienda, pero eso tiene que investigarlo Guardia Civil para saber exactamente qué es lo que ha pasado, si se trata de algún algo violento, de un acto violento por parte de alguien o si fue un accidente. Eso tiene que determinarlo la Guardia Civil. En Boiro buscan un condutor que atropelou un peón e logo se deu a fuga. Alejandro Álvarez. Sí, un atropelo que tiña lugar onte contra as 11 da noite nesta rúa principal de Boiro. O rapaz cruzaba por ese paso de peóns que poden ver tras de min cando foi alcanzado por ese vehículo. Segundo apuntan algunhas testemunhas, froito dese golpe, saiu despedido e bateu contra este sinal que poden ver tras de min. Como te ben indicabas, Chus, o condutor deuse a fuga e a arestora, pois a policía mantén aberta unha investigación para intentar dar con el. Pouco tempo despois dese accidente, un veciño daba aviso ao 112 indicando que preto do cemiterio estaba estacionado un vehículo cun forte impacto no parabrisas, pero como ben decimos, a arestora, a policía aínda mantén aberta esa investigación para intentar dar con el. Ata aquí desprazouse un amplo operativo, varias patrullas da policía local, tamén servizos sanitarios para trasladar a ese rapaz ao hospital onde se está a recuperar das súas feridas. Un paso de peóns que din os veciños que é bastante problemático, xa que din que non é a primeira vez que acontece algo semellante, porque non sei se se pode apreciar, é un paso de
de peóns que está ubicado á saída dunha curva e din tamén as persoas que residen por esta zona que habitualmente moitos vehículos pasan por aquí a gran velocidade. O que o collera ou aquí o que o collera, pois se derá a fuga. Así como foi un chavaliño de 16, 17 anos, pode ser teu fillo. Entonces non ten calificativo esa persona. A Asociación Veciñal de Busto no rural de Santiago reclama unha conexión de autobús urbano despois de 20 anos en servizo. Denuncian que o novo contrato de transporte municipal que está en licitación segue deixando sen parada a súa parroquia. A Asociación Veciñal de Busto denuncia que a súa parroquia é a única de Santiago que queda excluída do novo contrato do transporte urbano que está en proceso de licitación. Segundo a asociación, o Concello e a Sociedade Municipal de Transportes, TUSA, alegaron na última xuntanza que mantiveron que as pistas da parroquia teñen problemas para que manobren os autobuses. Desde a asociación recordan que son semellantes ás doutras zonas do rural e que os buses escolares circulan sen problema. A nosa reivindicación é basicamente que o Concello exclúenos do transporte que está a negociar a día de hoxe. Claro, o Concello está se escudando en que hai uns requisitos técnicos que non se están a cumplir, pero claro, vemos que todas as mañás ven o autobús escolar e claro, non teñen razón nesa forma de pensar, claro. O Concello comunicoulle á Asociación Veciñal que os pregos do novo contrato permiten modificar as liñas despois de que se axudique e que a conexión con Bustos será unha das primeiras cuestións que abordarán coa nova empresa, un argumento que non convence á asociación. Eles dixeron que cando salira a concurrencia a empresa que gañase que iban a falar con eles como primeiro punto, pero claro, eso é unha promesa que non sabemos se se vai cumplir. A parroquia de Busto leva sen autobús urbano desde o ano 2004. Desde a Asociación Veciñal reclaman que no caso de que efectivamente as pistas non teñan as condicións para que pasen os autobuses, se tomen medidas para melloralas. A Audiencia Provincial de Lugo absolveu un mozo que afrontaba 20 anos de prisión por agresión sexual a un menor. A audiencia conclúe que mantiveron relacións consentidas e considera que non quedou probado que o acusado soubese a idade do mozo, o que coñeceu nunha aplicación de citas. Conclúe que o menor non amosou a súa oposición a tales actos. Un mes despois do derrubamento dun treito da muralla de Lugo, as obras de restauración están a piques de rematar. A intervención permitiu descubrir unhas escaleiras da época romana e dun muro posterior. O paramento interior da muralla de Lugo derrubárase o pasado 7 de febreiro á altura do Paseo dos Coingos. Días despois, comezaron os traballos de restauración do treito afectado que permitiron varias descubertas no monumento. Por unha parte, unhas escaleiras da época romana que xa estaban documentadas, ademais dun muro moito máis recente. Recogiendo la documentación que teníamos y analizando, sabíamos que por aquí había tres tipos de actuaciones, para ser exactos. Un tema de un cerrado de una finca, que teníamos documentada en un acta municipal, unas actuaciones documentadas por las ingenierías del ejército sobre actuaciones en el ámbito de las guerras de independencia, estamos hablando de 1806, 1809, y unas actuaciones de refuerzos durante las guerras carlistas, estamos hablando de los años 30, ¿de acuerdo? Entonces, cuando apareció el muro nos dimos cuenta que habíamos encontrado físicamente dónde estaban esas actuaciones. Prevese que en cuestión de días estean rematadas as obras de reparación do tramo derrubado. Na actuación, os técnicos optaron por selar as escaleiras que quedaran ao descuberto. Sabíamos que por la geometría esa escalera no debería a priori, salvo sorpresas, a priori no debería ser mantenida a vista, salvo que fuera excepcional, porque por motivos de circulación íbamos a cerrar el tráfico y no tenía mucho sentido que una escalera más que fuera ordinaria tuviera esa afección sobre la muralla. As escaleiras, eu creo que moitos lucenses nin sequera sabían de que había ditas escaleiras, entonces, bueno, non vexo maior problema. Para min foron bastante rápidos, non sei como quedará, pero de momento vai cousa bastante ben. O custo da intervención ascendeu a preto de 200.000 euros sufragados pola Consellería de Cultura nunha partida orzamentaria con carácter de urxencia.
Os empresarios do polígono Pousadoiro de Vilagarcía advirten da inseguridade da instalación pola falta de luz en determinados puntos e a ausencia de vixilancia. A preocupación vai en aumento despois dun cuantioso roubo de metal nunha das naves esta fin de semana. Tras un cuantioso roubo de metal a pasada fin de semana, a preocupación pola inseguridade rexorde entre os empresarios do polígono do Pousadoiro, en Vilagarcía. Segundo os propietarios das naves, o parque industrial está exposto aos furtos, especialmente nas horas da noite, cando a actividade empresarial se reduce significativamente. Non hai moito movimento pola noite, hai pouquiños coches, é raro. Entón, claro, eso ten un efecto negativo. Cando hai poucos coches, hai pouco movimento, estamos preocupados porque é un polígono un pouco afastado e a verdad que os cacos poden traballar con certa impunidade porque pola noite aquí non hai vixiancia privada. Precisamente a falta de luz é un dos principais problemas que salientan os propietarios, concretamente nun dos extremos do polígono onde moitos dos farois non contan cunha lámpada funcional. Esta noite ven a mirar para como estaba o tema e desde aquela nave hasta aquí todo oscuro. Eu hasta diría que tocaron o cuadro ou algo para poñer esta zona toda oscura. Temos a iluminación da calle principal, pero claro, isto é unha única calle, poden entrar polas zonas menos iluminadas. Ademais do último caso, outras das empresas establecidas no lugar foi obxectivo dunha tentativa de roubo en 2024, onde os ladróns trataron de levar varias hélices de propulsión para barcos. Dende entón, a maioría das instalacións privadas contan con equipos de videovixilancia, aínda que os empresarios botan en falta medidas de seguridade nos espazos comuns do polígono. Os controles que podemos ter, témolo a cada empresa, o que cada empresa teñamos. Nós temos alarma e temos cámaras, pero non hai unha vixilancia no polígono para todas as naves. Era bo que a policía se deixara ver con máis frecuencia, sobre todo nas horas de noite, porque precisamente ten ese efecto disuasorio, non? Máis que polo control que podan ser de que os pillen cando estén facendo un hurto, non? Os propietarios consideran estas medidas necesarias para o polígono, especialmente ante a posibilidade de que máis empresas ou servizos se instalen no lugar no medio prazo. Reducir os tronos, facelos máis pequenos, co que perderíamos a esplendorosidade das imaxes e todo o que levan nos tronos, ou a imposibilidade de sair, claro. Se os coitaron a 2 semanas por inicio da Semana Santa, no Grove fan un chamamento urxente. Necesitan ata 30 voluntarios para levar os pasos das procesións. A día de hoxe, as procesións perigan. Vémolo nuns minutos. Imos botar a restora unha ollada a algunhas das nosas cámaras web dispoñibles na páxina g24.gal. Na rúa, por exemplo, vemos unha agradable xornada dominical con 15 graus de temperatura. Na costa norte, en Ortigueira, podemos ver que o día está un pouco máis cuberto. Teñen a restora 12 graus de temperatura. Dende o Monte Tomba chega esta panorámica da cidade de Pontevedra en directo, 15 graus na cidade do Lérez. Preto dali, en Portonovo, vemos ceos nubrados, hai 13 graus. E rematamos no interior, en Portomarín teñen 11 graus, espera dun inicio de semana máis agradable. Este domingo abriu a tempada de pesca nos ríos galegos, que se estenderá ata finais de xullo. A novidade deste ano é a veda do salmón. Acompañamos un dos pescadores da Sociedade de Caza e Pesca de Coristanco, Coto de Verdes, no río Anllóns, este día en que abre a pesca da troita. Despois dun inverno tan chuvioso, o río leva moita auga, pero polo menos nas primeiras horas non vimos capturas. De momento, pois, toca algunha, pero moi mal. Polas aguas que tivemos, facilitou a subida da troita polos regatos, que é onde van a facer as postas. Entonces, pois, quizás non para ahora para o principio da temporada, pero igual para o final da temporada ou para principios do ano que ven pode haber bastante troita, porque as ovas que se puxeron este ano son troita para o ano que ven. A sorte tamén esquiva outros pescadores que atopamos augas arriba. Temos que, nada, unha hora pescando tal, para min é o primeiro día pescando a miñoca tamén, unha técnica nova que non había pescado na miña vida. E, bueno, cruzámonos antes co Guardia Rural e díxonos que en días de néboa e tal que non tenden a picar tanto
e que quizás dentro dunha hora ou dous, cando quente máis o día, o mellor están máis activas. Pero bueno, a esperanza é o último que se me verde. A sorte é vir ao río e pasar o momento na máis cos amigos e estar ben. Despois o da pesca, eso é... Nós xa sabemos que non vimos a coller nada, xa estamos concienciados. Segundo os pescadores, as verteduras de purins e depredadores como os cormoráns acaban coas troitas. Quen tiña que mirar un pouquiño máis por isto é a Xunta, porque nin se repobla nada, e ademais os saneamentos e todo eso deberíamos de controlar un pouquiño máis. Din que anos atrás había bastante salmón neste río, pero que este ano non se viu ningún exemplar. Bueno, o resultado de momento é malo, pero bueno, hai tempo aínda, queda moito día. E as troitas en algún momento comerán algo. Nós tamén acabamos de comer un bocado. Quiroga pon hoxe en valor unha das súas tradicións máis senlleiras, o do aceite. Celébrase a mostra ofrecendo a oportunidade de coñecer o proceso da súa elaboración tradicional e a súa degustación, Xoel. Sí, edición número 26 desta cita Chus que ven acompañada ademais do terceiro congreso sobre ese aceite de oliva de Quiroga, un produto que se leva elaborando aquí dende hai séculos. E precisamente para coñecer máis sobre este produto, sobre esta cita, temos a oportunidade de conversar en directo co alcalde desta localidade, con José Luis Rivera. Moi bons días. Bo día. Contenos en primeiro lugar que foi o que consistiu o programa de actividades desta mañá. Pois o programa de actividades, primeiro quero darlle as gracias a dous chefs tan relevantes a nivel de Galicia, a nivel mundial, como é Quique Piñeiro e Javier Olleros. Estamos o povo de Quiroga orgullosos de que nos acompañen aquí esta mañá, porque é un prestixio para o povo e para a propia mostra a dar a conocer un produto tan importante e tan relevante como o noso, dunha calidade extraordinaria. Entón, que elaboren os seus produtos nos seus restaurantes con o noso propio aceite, pois a verdade é que é un orgullo e é un placer, e despois hai que pensar que perderon do seu tempo esta mañá, que teñan que estar nos seus restaurantes e acercaros a Quiroga para elaborar os seus produtos, e como dixen antes, é un orgullo para todos os quirogueses. De feito, agora mesmo están realizando unha elaboración con eses aceites de Quiroga, pero xa durante a mañá houve tamén esa recreación, non, no muiño de Vendillo. En que consistiu? Vamos a ver, a esencia da mostra é como se elaboraba o aceite de forma artesanal antiguamente, e eso seguimos mantendo. Trasladámosla para Quiroga o ano pasado, que resultou moi ben porque estaba no propio pobo, pero temos autobuses cada hora que sube xente a ver como funcionaba o muiño antigamente co burro. Entonces, creo que según datos que teño, subiron durante a mañá máis de 200 persoas a ver como se elaboraba ese produto tan interesante como nós. Ahora estamos no outro mundo, antes era para autoconsumo, ahora xa temos 5 almazaras, temos 7 colleiteiros, estamos no bo camiño para promocionar este produto tan importante para nós e para Galicia. De logo, un sector que se recupera é unha cita tamén que demostra o éxito deste encontro que vai xa pola súa edición número 26. Vemos aquí neste centro de Quiroga gran afluencia para coñecer o aceite desta comarca. Grazas, Xoel. E a Confraría das Dores do Grove busca voluntarios para levar os pasos ao Venres Santo. Din que necesitan 30 persoas para portar os tronos. Se non as atopan, poden ser obrigados a suspender as procesións. Na Confraría das Dores do Grove buscan xente para levar os pasos nas procesións do Venres Santo. A imaxe da Virxe das Dores e a do Cristo xacente. Din que necesitan unhas 30 persoas máis para que as procesións poidan sair. Este ano vémonos que non damos xuntado personas nin para encher un trono. Entonces, eso equivale a ter que ou reducir os tronos, facelos máis pequenos, co que perderíamos a esplendorosidade das imaxes e todo o que levan nos tronos, ou a imposibilidade de sair, claro. A situación non é nova. Os 2 últimos anos xa tiveran problemas para atopar xente disposta a portar os pasos, aínda que daquela as procesións non puideran sair debido ao mal tempo. Din que calquera persoa que queira colaborar é benvida. O único que teñen que facer é participar nun ensaio o sábado anterior á procesión. Entonces, eu fago un chamamento a xente, ainda que non sea por vocación religiosa ou espiritual, por si por vocación de intentar manter unha tradición que se leva facendo no pueblo desde hai moitas décadas. Estamos falando dun pueblo de 10.000 e pico de habitantes e non xuntar 50 personas, a mí a verdad que me dá un pouquiño de pena. Polo momento, 3 persoas xa se puxeron en contacto coa confraría, pero precisan xuntar outras 27 máis para que as procesións poidan sair.
Reinventáronse profesionalmente na pandemia. Son os peixeiros de moda dos rapaces do Morrazo que venden peixe por case toda Galicia. Promocionano nas redes sociais onde teñen centos de seguidores. Coincidiron traballando nunha panadería, pero Alex e Dani cambiaron de sector e non se arrepinten. Agora considéranse os peixeiros de moda. Senón non o diríamos. Primeiro temos que crelo nós, e despois o resto do mundo. Coas súas furgonetas chegan a case toda a provincia de Pontevedra, a Santiago e ata reparten en Ourense un día a semana. Un servizo porta a porta que a súa clientela, sobre todo xente maior que vive en lugares afastados, agradece. Venden sobre todo peixe conxelado que empaquetan nunha nave en Cangas, pero tamén compran fresco na lonxa para atender os pedidos. Xa levamos 5 anos, a verdad que temos a muchos clientes que piden casi todas as semanas, xa hai un trato moi familiar, pero bueno, isto vai crecendo, pouco a pouco vai crecendo. É moi fácil, mismamente hoxe en día buscas a nosa empresa del Mar para ti en calquer lado e xa te sae. Mismamente nas redes sociais temos o enlace posto que ti, nada, facendo clic, xa elises a túa ruta de reparto, elises a zona de onde eres, e a partir de aí, por WhatsApp, empezas a recibir toda a nosa mercancía de forma automática, estás ao día de todo o peixe que temos cada vez que nos entra algo. Alex encárgase das redes sociais, un dos éxitos desta pequena empresa na que traballa outra persoa que atende os compradores. Despois de 5 anos de actividade, prepáranse para atender pedidos en liña en toda a península. Tras varios anos de loita, o Pazo de Oca logrou reverdecer o buxo dos seus espectaculares xardíns barrocos, considerados dos máis fermosos de Europa. Un fungo que está matando a especie por todo o mundo chegou a poñelos en serio perigo. Hoxe, a praga está controlada e o Versalles galego está a salvo. As primeiras alarmas saltaron en 2010. O fungo que estaba arrasando os buxos en toda Europa chegara aos xardíns de Oca. Empezamos a detectar xa as primeiras manchas, o asunto foi se acentuando co paso do tempo e xa prácticamente a mediados de década, 2015, 2016, escoitamos que había unha polilla que en estado larvario devoraba o buxo, o cal se acrecentou o problema. A couza controlouse ben, pero con temperaturas suaves e chuvias, o fungo atopou aquí o seu hábitat e avanzou ata poñer en risco os buxos. Paredes sin folla, a folla completamente denegrida, chega a oler incluso a podedume e a situación, a verdade, é que chegou a ser tráxica. Temeron pola supervivencia da especie que é estrutura, personalidade e patrimonio do Pazo. Estes do estanque están mesmo protexidos. Un conxunto que se cree que pode ser de finais do século XVII. O sea, que conta con máis de 300 anos de historia. A partir del, a mostra primixenia do xardín primitivo, a partir del se supón que se foi construindo o resto. Foi un xardín que se foi creando nos últimos 300 anos co buxo como cultivo fundamental. Por iso sacalos non era unha opción. Comenzaron a probar tratamentos en moito éxito, ata que o ano pasado deron coa combinación da esperanza. O ingrediente fundamental, outro fungo que favorece as defensas naturais da planta. Sementaron tricodermas, que son uns fungos de orixe biolóxica que o que fan é desplazar a acción de outros fungos e entón así eliminar parte do problema, dos problemas que estaban no terreo e logo si dar produtos máis vinculados vencellados ao específico do buxo. A primavera pasada comezaron a ver brotes verdes. Os buxos van recuperando e hai esperanza mesmo nas zonas máis sombrías. O buxo é unha planta moi tenaz, entón pode que rebroten con abonos e bioestimulantes. Non contan erradicar o fungo específico do buxo, pero están aprendendo a convivir con el e aprendendo a darlle novos cuidados ao buxo antano unha especie todoterreo. Agora require de gasto, traballo e constancia, e con iso van devolvéndolle o sempre verde ao xardín de Oca. Marchamos, chegan agora o tempo e o telexornal, mais antes quedan cun traballo moi especial. A música de Vento que presenta o seu novo videoclip titulado Pontes Invisibles. Esperemos que desfruten e que pasen un feliz día. Reconcho escuro e sen palabras, escoito ecos dun tempo esquecido. Soidade aberta, fálame sen voz, perdidos valeiros sen fío entre nós, buscando un signo de guía e de luz, andando e rompendo silencio.
ti. Non me escoitas